Pois, moi boas tardes, boa tarde a todos e a todas, benvidos a unha nova xornada de Lugo Poética aquí na UNED. Recordamos que é unha actividade que está conducida polo grupo Eteria na persoa de Xulio Xiz. E, bueno, tamén é unha actividade que está financiada e que conta co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta. E, bueno, estamos moi satisfeitos de ter aquí connosco esta tarde a Lois Pérez e a Daniel Irimia. Eu simplemente quero, como sempre, saudar a todas as persoas que nos acompañan e, bueno, desexarles unha fermosa tarde de poesía. Feliz poesía para todos, todas. É a segunda xornada, os segundos encontros poéticos dentro de Lugo Poética 2024. Hoxe acompáñanos Lois Pérez Díaz, Daniel Irimia Yáñez. Lois Pérez Díaz naceu en Lugo ano 1979, raíces cheiregas, profesor de ensino público, contador de historias, poeta, escritor e guionista. No ensino, promoveu proxectos de normalización lingüística de galego na escola. Guionista e narrador, participou en A Corda, que é a cartografía musical da represión fascista en Pontevedra. En dramaturxia, premio 2008 de teatro radiofónico da Radio Galega, con Saltimbanquis, dirixida por Kiko Cadaval. Narrativa, premios Agustín Fernández Paz por A Gruta da Torre, Raíña Lupa, A Tribo do Mar, María Victoria Moreno, con Cartas de Escuridade, e coordina a sección de literatura de tradición oral na Asociación de Escritores en Lingua Galega. Como poeta publicou LP, Longplay e Lugo Filadelfia con fotografías de Alba Díaz. Premio Arritmar 2018, o mellor poema editado en Galicia no ano 2017 por Blues do rei Berman Bibiquín. Do Comité de Redacción da revista Luces, de Manuel Rivas e Xosé Manuel Pereiro, forma parte do grupo poético Lupercais e tamén grupo colectivo poético Mayakovsky. E é director artístico do ciclo Versos na Barraca, que organiza o Concello de Lugo. Benvido a estes encontros. E como entrada, se che parece, lé o teu primeiro poema, que un pouco é como a declaración de intencións, declaración poética. Bueno, xa, así, o Berce de Area. Alepo, e do Longplay de 2017. Se a distancia silenciosa con que mastigamos a dor non era un inferno máis á hora das noticias, se a fame e o horror non atravesaron a pé as vastas chairas da dignidade na inmensidade da sombra, se foi espellismo aquel home co seu fillo o lombo na chuvia pola encrucillada da vergoña onde choraban as estrelas. Se non eran lúcida verdade, as fantasmas en forma de muller, facendo cola nas ruínas dun mercado, selados os seus beizos mudos, co escuro carmín da fronteira, o xabaneo do bambán no xardín non agochaba o ruido de cadeas que anuncia o pasar dos condenados. Se o fume interminable de chemineas, no deserto dos tellados da tarde, non anunciaba os trens que partían cara a ningures atrás da montaña. Se a esperanza nunca corricou nos pés dunha nena ao pé da pedra Omella, camiño do Zoco, se das noras de Jama xamais manou auga cristalina que bañaba o desexo sol dos corpos no Éufrates, se nas pedras do teatro de Bosra nunca cintilou a voz de Ulises nacendo a traxedia do Homero. Se era mentira o canto oitavo e que os deuses tecen desgrazas para que as xeracións futuras teñan tristezas que cantar. Se non é certa a palabra, se das paredes de Palestina non naceron versos de area escritos pola man de Simbad ao partir. Se só eu imaginei remotas dores nos inocentes berros das crianzas a hora do recreo aquí nas escolas. Se a máquina era inocente como puro o dedo que preme a tecla e invisible o recitado da hipnose, co seu viviremos sempre e que o mundo non ten valor. Se a nosa derrota máis plena non foi quen nutriu a miseria e o afogo dos nosos irmáns
das nosas irmás e das crianzas chorando de fame polas rúas entre as casas derruídas, se non foi a nosa indiferenza a que fixo tremelicar os seus corpos, agoniando entre as lanzas da cegueira. Se non foi certo nada, e nada foi certo nunca, quen era entón o neno que adormeceu para sempre no berce de area, soiño ao pé do mar? Un neno que adormece soiño ao pé do mar. Daniel Irimia Yáñez naceu en Momán cos peito ano 1995. Estudou bioloxía na USC, especializándose en xestión de biodiversidade na de Granada. Ten desenvolvido traballos de investigación no Departamento de Botánica do Campus de Lugo, destacando na creación literaria, especialmente na poesía. Premiado co Díaz Jácome para novos creadores, e no de Cambre ten publicado Cristal de Baguas, que foi premio de poesía O Facho. E escoitámolo. Benvido. Moitas gracias, Xulio, moitas gracias a Lois, en primeiro lugar, por estar aquí, sempre a Lois. Moitas gracias ao público que estades hoxe aquí tamén por vir vernos. E tamén moitas gracias aos que nos estades a ver ou nos veredes online, non? Eu quería empezar contando un conto. Antes de ler o propio poema, se me permitides, pois quería comezar contando un conto. Os directores sodes vos. Vale, moi ben, pois... O conto día así, había 5 veciños ali en Momán, na parroquia na que vivo eu. 5 veciños que estaban na leira das patacas. Como sabedes, na aldea temos 2 leiras. Temos a leira das patacas grandes, que dá para recoller un día inteiro, e a leira das patacas pequena, se tapa con esterco, se tapa con erva seca, e que normalmente se ten ao carón do horteiro. Bueno, os 5 veciños estaban ao carón da leira das patacas pequena, non? Un estaba coa galleta e estaba co sacho. Os outros estaban por ali ao redor, bueno, falando. E o que estaba ca galleta empezou, levantou a erva seca, daría que levantou un bon pedazo, un bon curruncho, pois colleu o sacho e empezou a sachar. Ben, daría un pouco, dixo un, os que estaba ao redor, dixo, sacha un pouco máis pro lado dereito. El non se inmutou e continuou sachando. Daría un pouco, dixo outro, sacha un pouco máis pro lado esquerdo. El non se inmutou, seguiu sachando. O terceiro dixo, non levantes tanto o sacho, non levantes tanto o sacho. E o cuarto dixo, sacha menos fondo que as vas a nozcar. O que sachaba continuou sachando, colleu as patacas da terra, do solo, limpounos un pouco, levantou a cabeza e mirou para eles e dixolles, manda carallo, que todos o sabedes facer menos eu, que o estou facendo. Entonces, deste conto sácase, pois, como se diría en castelán, unha moraleja ou unha aprendizaxe en galego, que é a de obviar as críticas non constructivas e seguir sachando, e é o que seguimos facendo, traballando e seguindo sachando, neste caso, cos instrumentos poéticos que son, bueno, o que cada un considera, non? Pero seguimos traballando e seguimos sachando. O poema que vou ler agora, pois, fala un pouco de recuperar, non me gusta analizar meus propios poemas, é horrible facelo, creo que o debe facer máis ben a xente externa ao propio poeta que escribe, pero bueno, direi que fala un pouco de recuperar a capacidade de abraiarse coas cousas pequenas, como decía aquela pintora Georgia O'Keeffe, a pintora estadounidense que levou a cabo ou tirou do modernismo estadounidense. Decía, todo o mundo ten unha idea do que é unha flor, pero ninguén as contempla realmente. Non temos tempo. Para mirar precisase tempo. Eu farei que as miren, incluso os neoyorquinos. Georgia O'Keeffe pintaba uns cadros enormes e nese cadro pintaba unha flor enorme para que o mirara a xente. Dicía recuperar a capacidade de abraiarse coas pequenas cousas fronte ao desacougo que provoca o impredicible, fronte a un tempo de ruído. Vivimos nun tempo de ruído. A ausencia de silencio marca a distinción entre o ruído e a música. A música contén silencio, o ruído non. Vivimos nun tempo de ruído porque non existe o silencio e, polo tanto, non escoitamos a música da vida.
con algo de Mallarmé. A caída da area, chegada ao orificio tras o roce da auga, non será quen de abolir o tempo. O ritmo desta música, tampouco. Nin o reloxo que cingo ao pulso, onde finco o polgar ata a arteria que enfía, para medir entre o azul e pel sobre pel. Non será abolido. O tempo é un xogo de matrioscas. Estendimos un corpo que hospeda outro corpo a extindir. Así tentamos o ínfimo e sorprendidos por ele, acóllenos o baleiro. Mais o verdadeiramente terrible e fermoso á vez será recompoñer o xogo, presentarse ante o baleiro, unir como primeiro corpo o máis pequeno, situalo sobre outro escindido e así ata comezar de novo, como se nunca souberamos do corpo que alberga o baleiro e xusto antes nos sorprende. Non será abolido, mais tal vez así nos reconforte. O tempo é un xogo de matrioscas. Pois vamos a aproveitar o tempo, vamos a echar. A primeira vez que se me ocurre un xogo de comparacións posibles entre facer poesía e sachar, pero seguro que é unha cuestión, un simbolismo perfecto. Lois, creo que ten algo que decir. No, estaba escuchando con atención. A ver, bueno, eu creo que isto ainda non sei se vos pasou, pero pode ser dar o caso de que eu como veño como poeta consagrado, pues, non me afecta, non? Cinco veces poeta nove, pero mellor acaba a sesión e xa é o poeta consagrado. Que como estou sentindo agora, como poeta nove no lado... O sea que hoxe casi é un exame, non? Efectivamente. Bueno, esa categorización que fixestes, estou de brincadeira, obviamente, porque non creo que se axuste a min, desde logo. Bueno, non sei se como un sacho ou non, pero que intenta buscar un pouco, darlle forma a un poema, neste caso a encontrar algunha poesía, de algún xeito tamén como temos algo de toutas tamén, non? Que vas cavando e cavando, non? Letra a letra, palabra a palabra, e vas, como dicía Mía Couto, ascendendo ata chegar a un ceo sepultado, non? Bueno, Sachar é efectivamente unha boa imaxe, no sentido de que eu sí que penso que para encontrar esa mirada poética sobre as cousas, que creo que basicamente o que é a poesía, un xeito de mirar o que nos rodea, non? Pois, bueno, hai que indagar, hai que preguntarlle as propias palabras, o que hai detrás da propia linguaxe, ou en vez das palabras, nese sentido sí que hai algo de búsqueda e de sachar, non? O de mallar, Cada rego podía ser perfectamente un verso. 16 anos de diferencia, tú decías non consagrado, en fin, 16 anos de diferencia, considerades que son desde distinta xeneración ou a cousa non ten relación co tempo? Non, bueno, non é por monopolizar o asunto, xa lle deixo paso a él. Sí, que despois ele ten un poema que se titula precisamente Xeración. Bueno, creo que hai poetas novas e novos tremendamente bellos por dentro, aburridos, e creo que hai poetas moi veteranas e veteranos moi maiores que serán xoves sempre, serán sempre novos, que o Forever Young de Bob Dylan, novo para sempre. Creo que iso ten que ver con isto que dicía antes, co xeito de mirar un pouco de mirar a realidade, de mirar o que te rodea, non? Creo que hai un verso de Enrique Lin tamén que a idade de sempre. Creo que vai por aí, non? O que eu penso disto. Sobre o que lle rodea é que precisamente Daniel na súa poesía ten unha querencia especial pola paisaxe, polo ambiente da natureza, non sei se é querencia tamén pola súa vocación, profesión, non? Xeración, escoitamoste. Vale.
Antes sei no de buscar, se me permites. Bueno, pero sempre acaban aparecendo. Algúnas veces caen. Pero se non eu teño aquí. Sí. Dun tempo a esta parte observo os nómades e acredito como igual. Tomo parte no seu avance cando os pés levantan a area e o sol labra a pel das comisuras. O ascenso e a duna soñada prometeuse en firme, mais unha vez coroada a cima, despertamos no deserto como nun espellismo. Foi tal vez o noso erro baixar a ollada e subir sen atender ao que predican noutra escala. Desboto que a sabedoría nos cegara, que a nosa arte fora simplemente construir un labirinto para agochar o que non honra da familia. Tanto ten unha ollada ao pasado se non é para abrir os brazos e apoiar un ombreiro no outro cando nos toca descender sobre a area. Agora toca erguer o pé dereito, agora toca erguer o pé esquerdo e formar ringleira e levantarse. Teremos sede e beberemos. Pero eu, así tan pronto se albisque o oasis e logo de perder a duna. Teremos sede e beberemos, pero eu, coa auga entre os dedos e no intre xusto de rozar os labios, non poderei evitar pensar en que abrín a boca no deserto. Tocado por un sol negro, abrazaránme os nómades. Os nómades levamos xuntos no corazón outra tribo á deriva. E cando ceibemos de novo o paso errante, será xa co lume fresco e os ollos de punta, como decía o Darío na Divina Comedia, co lume fresco e os ollos de punta. Este poema escribino, e quería comentalo, quizáis non ten tanta conexión coa xeración pasada, quizáis sempre hai lazos de unión entre xeracións, sempre hai lazos de unión. Pero eu este poema escribino pensando na xeración dos Sisi, dos que traballamos e estudamos á vez, dos que apostamos polo coñecemento e a formación amplia como garante de futuro, dos que sentimos, ás veces que nos sentimos, defraudados por unha sociedade que non nos valora, pero cando se ven apuros tira de nós. Escribino pensando niso, dos que sufrimos tamén crisis de ansiedade, estrés, problemas mentais por un traballo, por exceso de traballo non remunerado. Eu escribino por iso. Dos que teñen ou que teremos que marchar da nosa terra porque realmente non confían nin aprecian a xuventude. Dos que teñen as portas abertas do mundo e simplemente non marchamos por seguir trezando as maus da nosa tribo, da nosa estirpe, da xeración que nos alimentou. Escribino pensando niso. Eu, cando vi este poema, encadinei nunha sección imposible, pero decir, de onde vimos, un pouco, igual que un de Lois, que o encadrei parello el, que se titula 6.699, Caixa Negra Guineuer, que debeu nacer ao mundo, creo que era en Harlem, o ano 2019, e que está dentro do libro Lugo Filadelfia. Sí, bueno, é algo longo, permítese dormir. Sí, é que é algo longo porque ten moito contido. Gracias. Entendía, sí, pero, bueno, gustame moito iso que hizo Daniel, non? De nómades, porque creo que a palabra poética ten moito de nómade, ten moito de que non ten acougo en ningún sitio, facemos así como e ten que mesturarse, ten que buscar o seu significado, outro significado e ata encontrar a poesía, non? Que é finalmente o que se pretende. Este poema, pois sí, escribino no Harlem, nunha viaxe que forma parte deste libro do Lugo Filadelfia. Bueno, basicamente veñen ser unha sucesión de imaxes que a min, por algún motivo, me remitían a unha caixa negra, a caixa negra dos avións, logo dunha gran catástrofe,
Ese número, en algún momento, link eran o número de vítimas do fascismo franquista en Galicia, probablemente fosen máis, pero automáticamente ese 99 remítete a un que falta, a unha que falta, non? Entón, quedoulle ese título que soa un pouco apocalíptico. O de Guinevere por unha canción de Crosby, Stills and Nash, que intentamos apedrala en directo ca guitarra. Con moita fortuna apedrámola sempre. Algún día tocarémola ben. Sachando, non? Sachando, sí. A concepción de tocar como se sachase, non? Sí. Bueno, pero hoxe vámoslo facer así, ao vivo, né? O canto do cego dos Vilares é unha caixa negra. Palmeira, que triste estás. Eu vía JR ás tardes na Galega. José escribiu unha carta con vaguas do Peirao de Vigo. El Porriño saluda a Franco. No Courel, o sol é meu amigo. Na Serra da Gaiteira roubaron o teu rapaz. Avísate o home Celia e ti a ver que faz. Todas somos alma, o un que falta de 6.699. Unha sebe dura 3 anos. No 36 e pur se move. Pos a tele a bo, a porta do inferno, camposancos. Nin árbores nos montes, nin había ouro nos bancos. Só sangue nos ollos. Fotogramas de camiños, nenos, maletas. Soñábamos coa caixa negra, que era quen falaba dos mortos das cunetas. Meus avós emigraron a Francia. O outro picaba no cebreiro. Can saindo da igrexa con osos na boca. El viu o primeiro. E moito despois, o te tiñas frí, os soños de cambio, o ano 83, ardía Astano, Ulises expulsado da Ítaca do Berbés. E a infancia, nos créditos entre rañaceos de Dallas, conexión con Bonaval, xente correndo para non levalas, xuño do 84, disturbios televisados, Castelao no ataúde, 1984, Orwell, Rexistradores da propiedade, que non entenden su propia letra, Artigos da xuventude. A felicidade é mirar o sol de Lugo da man de tua nai. Vin nacer o becerriño dunha vaca, Momán, a terra xa, a day in the life. Todas somos alma, o un que falta, de 6.699. Unha sebe dura 3 anos, no 36 e pur se move. E a escola a pé dos invernos, que duraban como os veráns. O home das ovellas berrábanos, o cruzalo nos seráns, o eco dun país extraño, un penalti de Jukic errado. Aquel ovelleiro suicidouse. Vímolo un día colgado. Nacemos alleos dun pasado borroso e vimos Doutor Who. 40 anos de caixa negra, o emperador paseaba nu, ordes a zona cero no outubro do 36, no accidente do Challenger. Eu ainda cría nos Reis. A roda avanza. A máquina é obstinada. Botafumeiro e delirio da morte calada. Inditex na busca da arca perdida. Paranoias da droga. Soñábamos cosida. O tempo trouxo. Laios de San Clodio e Muros. Homilías do cerdo cebado. Tempos escuros. Todas somos alma. O un que falta de 6.699. Unha sebe dura 3 anos. No 36 e pur se move. 3 veces se preso mira. Crieino de pequeniño. O que non se dixo memoria do arame de espiño. Amador e Daniel, dores xordas da clase obreira, ataúdes de Ribarteme, suspiros de cigarreira. E a Ponte das Pías pola fiestra de Castelao en Broadway. E os 90, a miña infancia en Ribadeo, vin a foca no Peirao. E agora vexo os negros e as negras do Harlem bebendo alegres o seu gin, pero a memoria soberana viaxoume hoxe ás tardes do Xabarín. E cando probábamos a erva no Cursal vendo o casino, a escola das Nogais, que haces aí, Valdovino? Estoy mirando a las hierbas que mi caballo comía. Ei, avós, non vos vaiáis. Avó, meu tío, meu pai, hostal Fonfría, ver Son Goku á tarde. Se o aire quer, chegarei a ser ninguén. O arrecendo das mans de miña avoa, de miña nai, das pandereteiras do alén. Ei, avoa, búscote no manancial como nun portal sepultado de tempo. O tempo traspásame, estou en ti. Verémonos no mesón do vento. Agora, a puros tragos de tequila entre pinturas de cabeiras.
Adeus, Paco Souto, adeus, Isidro Nova, adeus, Darío, adeus, meu vello, o mar trouxo vos a rolos de conserveiras. Somos peles roxas, a Babilonia, a raíña blue, nesta noite da xuventude que ten luz branca de cociña. E as gaivotas do Prestige leron Really the Blues. Bailaremos nos garitos de Mesro, direiche cousas ao oído, escribo estes versos entre memorias de autobús. Somos peles roxas, ti e eu, na Babilonia. Pero sabes o que? Quédame o reino perdido. Quédame o reino perdido. Quédame o reino perdido. Quédame o reino perdido. Ti decías que era longo, eu decía que era denso, e que a min parecía me estar escoitando unha relación de fitos dunha historia social dun país. Sí, basicamente é iso, mesturas un pouco a historia persoal ou a xeografía emocional miña. Que personan desde Amador e Daniel por suposto, a todas as cousas que nos foron pasando. Por suposto, hasta a bastantes feridas que creo que ainda siguen abertas, desgraciadamente, algunhas delas que temos como país. Esa era un pouco tamén a mestura, porque creo que tamén é importante a poesía existe por si mesma, non? Pero sí que me parece tamén, eu teño esa querencia, non é inevitable para min buscar unha voz poética só no individual, senón que tamén preciso buscala moito no colectivo, na sociedade, nas persoas que me rodean, porque ademais creo que é un elemento fundamental en nós, non? A necesidade de contacto cos demais. Ademais, este libro que foi escrito xusto, acabouse de facer durante o confinamento, non? E sí que estaba moi presente cando escollimos os textos, pois todos eses que de algún xeito apelaban ao colectivo porque estábamos illados, e todos estes problemas os caludiantes o Daniel tamén da saúde mental e do estrés, da depresión e demais, estaban moi relacionados coa falta de contacto cos demais, non? Somos colectivo tamén. Sin intentar establecer un paralelismo, pero hai dous poemas vosos, un de cada un, que un pouco parecen como significar navegar ou vivir dentro dunha terra ou do mar. Hai un do mar e un da terra, e o do mar é o dos argonautas, dedicado, titulado Manuel Antonio. Se me permite, Xulio, claro. Quería comentar antes algo sobre o poema este de Lois. Sí. Que falaba das feridas que ainda siguen abertas neste país. Que é certo, que ainda siguen abertas. E eu creo que precisamente a poesía reivindicativa, a poesía social, sirve para limpiar. Parecía que xa non se levaba a poesía social, non? Como se non se levara ahora, vamos. Eu penso que toda a poesía ten algo de carácter social. Ten algo. A máis aberta, a que vai directa, pois creo que tamén sirve moito para lavar esas feridas. E o micro para aquí. Manuel Antonio falaba de o mar, o barco é máis nós. Sí. Eu, por exemplo, este poema sí que eu tamén o concebín pois un pouco no sentido do anterior. No sentido de, pois sí, reivindicar a xeración, a nosa xeración, esa xeración do Sisi, e creo que unha sociedade que non ten en conta a xuventude, pois é unha sociedade non que non ten futuro, senón que non ten presente porque vai á deriva, precisamente. Creo que nos entregaron unha mentira, sinceramente, na que eles mesmos non confiaban. Fálase moito da xuventude hoxe en día, que llevamos dar pé á xuventude, etc., pero realmente non confían nela. Penso que non confían nela. E este poema, pois, está trazado por esa vía. Paso a lelo, entón. Claro. Entregáronnos un veleiro comesto pola couza. Unha tripulación inexperta nas artes da navegación. Un patrón fracasado. Como se pode singrar o deserto? Guiarse por un bater de ás mutiladas. Entregáronnos un naufraxio. Nós entregarémonos ao mar. Soportamos o deserto, pero non a deriva, este non saber
a onde iremos varar. O camiño de regreso brilla como os ollos dos inocentes, mas non podemos dar un paso atrás, botar áncoras, tan só ollar sen condenarse, perder o rumbo, porque hai cartografías que doen, feridas que nunca cicatrizan, son mapas do baleiro. Entregarémonos ao mar, sentides xa o salitre entre os beizos, así nos condecora a perda. E do mar á terra fonda, profunda, aquela Galicia que nos viu nacer e aquela xente da que procedemos nós. Lois, Feira do Monte. Sí, bueno, foi moi este poema do Daniel, e aparte o poema do Manuel Antonio hasta que punto profético en algunhas imaxes, non? Coa vida política do noso país fomos quedando sós, non, o mar, o barco, máis non. Bueno, este é un poema que se titula Feira do Monte, 1950. Para min a poesía tamén ten moito que ver con... É algo que vas... Bueno, eu funciono a base de intuicións, non teño ningunha... Non sei, non dispoño de moitas, ou non me interesa para escribir poesía moitas outras cousas. A lectura e as intuicións, e despois, pois, o que suceda mentras buscas escribindo, non? Pero sí que creo que a veces é importante tamén as voces, escoitar o que nos rodea, porque moitas veces nesas voces que nos rodean, pois tamén hai unha poesía e hai un xeito de mirar as cousas, non? Este é un relato oral moi cortiño de miña avoa paterna neste caso, que a veces pois tiña esa cualidade de contar cousas ben contadas para o meu criterio. Este titúlase Feira do Monte 1950, non? Aquí fala dunha volta da festa con súa irmá, coa Damiana, a mãe do Darío, volvendo da verbena, non? Bueno, este podo facelo ca caixa de música que bueno, eu estou moi dotado musicalmente, pero pa caixa de música son un tocador extraordinario da caixa de música. O sea, soa impresionante, non? Bueno, ademais que creo que como artefacto poético pois é dificilmente superable, non? En tan pouco, realmente, pois, tamén ten moito que ver ca poesía, que como remítenos a outro tempo, remítenos non exactamente o presente, tampouco é o pasado, aínda que ten algo do pasado, pero tampouco é futuro. Entón, creo que nos remite exactamente ao tempo da poesía, que é o presente recordado, que todos podemos identificar que é o presente recordado se escoitamos unha caixa de música. Pois iso que escoitamos é o presente recordado, en esa ensoñación en a que eu creo que transcurre o proceso de escribir, polo menos no meu caso. Escribir calquera cousa, porque da igual unha novela ou un artigo ou un poema, se non é poesía, se non ten algo de poesía, pois xa non sirve moito, non? Feira do Monte, 1950. Ademais, isto puxémolo en inglés, de Philadelphia Museum of Art, The Impressionist Eye. Isto era unha exposición ali en Filadelfia, ben sabéis, entrando ali a mao dereita, no Museo de Arte, que ten un museo impresionante, pois había unha exposición dos impresionistas realmente increíble, non? E foi moi inspirados varios deses poemas por esta exposición. Baixáramos á verbena da Feira do Monte, pola Veiga dos Millos, entre as rodeiras dos carros, miña irmá máis eu. Pasábamos cho ben, claro. E fomos, e logo volver. Non víamos nada. Unha noite boísima. Tropezábamos cos collos, e víanse as estrelas todas. Agarrabámonos unha a outra. Era a festa que había.
eu pecho os ollos, escoito este poema e estou vendo as dúas rapazas indo para a festa e volvendo da festa. Non sei se que xa un conxunto de virtudes, virtud do tempo, virtud da lembranza, virtud de que non escribe, de que non lee. En fin, gracias polas imaxes. No, gracias a vos por escoitar, non? Pois, quizá profundando un pouco, é que tú tes un poema sobre Deus, dito daquela maneira, e el varios sobre a natureza. Un amigo meu poeta que viva lá por Madrid escribeu un libro titulado Si Deus se namorase, e entón el lucubra do que pasaría si Deus fora un namorado dos normaliños e tal. Bueno, o teu titúlase Se houvese Deus. Sí. Máis difícil aínda. Preferiría alixeirar un pouco a carga desa proposta. Tú eres quen manda. Vou ler un moi breve, que me acabo de acordar, ten que ver con Deus. O que pasa é que este era o primeiro libro que me publicaron e, bueno, estábamos debutando e non lle incorporamos o índice. Entón hai que buscalo a mano. Bueno, os de Chan de Pólvora e tal logo encontras, pero nesta edición, pois... Acaba aparecendo. Non lle puxemos directamente. Entón, o caso é encontralo. Eu creo que mentres o encontro... Había que aforrar, non? Non, a ver, está aquí. Ademais, este... Bueno, é dicir, se houvese Deus, ese poema pois é inédito aínda, pero digamos que hoxe non me apetece ler. Está escrito nunhas condicións algo desfavorables. Entón, vamos a ler outro máis breve. Este, ademais, ten 3 versos. 13 palabras sobre Deus. Este é un texto que escribí no 2004, hai 20 anos. Tiña 14, non? Non, tiña 24 anos. 13 palabras sobre Deus. O poeta ainda estaba buscando aquí o asunto. Deus probablemente mida 1,54 m. Centímetro arriba, centímetro abaixo. Xa. Bueno, a especialidade de Daniel é a natureza. Máis sincrético aquí o normal, estaba pensando. Que tamén por aí andan as cousas, así que a natureza sí que sabemos que existe. Sí, desde logo. Desde logo. Quería comentar algo antes sobre estes pensamentos sobre Deus, etcétera, etcétera. Eu teño unha imaxe cravada no recordo. Eu debería ter 8, 9 anos. E estaba meu avó lendo La Coz de Galicia, ali, no caseto de diante a casa, e eu entrei, acórdome que a través da fiestra se vían os lirios en flor. Era máis ou menos primavera, como a estas alturas. E eu non sei que estábamos falando, non sei de que estábamos conversando, pero salí o tema de, bueno, Deus, etcétera, etcétera. E ele pasou a páxina do xornal, dixo, bueno, Deus... Eu penso que Deus non xa hai ningún. Todo o que ves ao redor é Deus. Todo o que hai ao redor no noso entorno é Deus. Entón, tiña ese pensamento de que a natureza xa é Deus. Por así dicilo. E evidentemente, pois o único Deus que vemos é o do redor. Somos natureza, creamos ou destruímos natureza. Pero para falar de natureza hai que escoitala. Por lo tanto, para falar de nós mesmos, que xa tamén somos natureza, temos que escoitarnos. Como dicía ao principio, ten que haber eses momentos de silencio, de música. A música implica silencio, o ruido non ten silencio. E falando de natureza, por certo, que creo que actualmente máis ben destruímos que creamos natureza. Eu creo que actualmente estamos
sendo cómplices do que acuñaba Manolo Rivas en contra todo isto, aquela palabra que era bioperversidade. Somos máis ben cómplices da bioperversidade. Leo este poema nun colín, en público, e lino 2 ou 3 veces, cando empecé a formar o poema, etc., etc., sempre teñen esa reminiscencia de música, a poesía sempre ten a reminiscencia da música. Vai. Unha voz oracular ábrese no bosque. É apenas vapor. Así o canto do uriolo como a un demiurgo. Desde lonxe recoñeces a primavera, como rompen as follas dos carballos. És apenas unha sílaba rota no asombro das cousas. E queres participar, acompasarte o silencio que prepara o esplendor. Pero o teu tempo está quebrado. Desprendeuse como unha pétala de neve que impacta na calor da terra mancada. Así virá a nostalgia, en tempo futuro, sen motivo de que. Apenas unha palabra baleira de contido, co peso das sílabas no corazón. Estabas termando da auga, as mans xa fervían. Paxaro solar, polo brillo do teu canto, unha mirada imposible. Tal vez un tremor para toda ausencia de palabra. Algo que obxetar? No, Ou que engadir? no, non son ninguén para obxetar nada, simplemente Era. gozar da poesía do Daniel e bueno, sempre que me parece que ademais está no lugar axeitado que a chaira tamén para alguén experto e con vocación de poeta como no seu caso, pois para mí son pequenas maravillas. Pois podemos seguir con outra desas pequenas maravillas que nos fala da paz, que nos fala de árbores. Está sin título, pero non sin contido. Sí. Sí, Non enganchan. é o último cambio que fago hoxe. O último por ahora. Último por ahora. Entón, pues, Daniel, é logo vas ti co prefiro... que vaya no lugar do canto. No, este é un poema que... Este é un... Bueno, uns versos que xuntei. Este sí que ten título, titúlase Melodía. E eu creo que é unha historia que lle escoitei ao Eladio, un cego das Pontes, que nos contou, fomos gravar ali a xente maior dali, con Isidro Novo e co Antonio. Foi a primeira pola fía que eu fixen con eles. Eles gravaron a través da asociación por toda Galicia, gravaron a moitísima xente. E acompañeinos un domingo, concretamente o domingo 16 de marzo de 2017. Acompañeinos ás Pontes e entón botamos ali... No, isto é un par de horas e botamos 5 horas ali. E a xente non se iba e seguía falando e contando cousas e iso seguíase registrando. E saiu ali un home cego, o Eladio, que vende o vendedor originario do cupón nas Pontes. E entón contou unha historia asombrosa, non? Que para min, o que me pareceu moi fermosa, que tiña que ver con a súa xuventude, e traballaba na mina, nese gran, no que despois foi o furado a ceo aberto máis grande de toda Europa, non? Que hoxe está ocupado polo lago artificial da central. E contábanos que namorara dunha muller que vivía a 7 ou 8 parroquias lonxe da súa. E el traballaba na mina, houve un estourido, unha explosión, e quedou cego.
Entón, el puxos a contar sin ninguna pretensión, sin nada, como atravesaba todas as parroquias, non? Iba a explicar, ahora non as lembro todas de memoria, pero entón ia contando como se ia guiando polo son dos paxaros, polo fume das casas, polas voces das casas, rozando a mao co valado, o pisar non, polos carreiros, e cego conseguía chegar á casa da súa namorada, non? Parece maravilloso. Bueno, melodía. A neve acariña a lomba, e o sol cobreguea na eira, soiña, laia. O cego Eladio busca o son de ti, roza coa man o valado, o arrecendo do fume, o chío do paxaro baixa o río na febre, cántalle a ansia o camiño. Ela agardaba aló, escintilaba na cegueira. Daniela, que sei que tiñamos previsto logo. Gracias. Das árbores. Sí. Sin título 9. Ben, pois, este poema escribino un pouco pensando en miña avoa, para que mentirnos ou enganarnos. Eu creo que a historia que é cíclica, que pese a que nos emperremos en facela lineal, pois creo que é cíclica. Creo que é cíclica e, hoxe, desgraciadamente, pois estámoslo a ver coas distintas guerras que están a producir pois en torno ao redor de Europa, non? Nesta sociedade occidental tan cómoda na que vivimos, é parte do Oriente. Pero a historia, se botamos unha ollada á historia de xeito xeral, tamén poderíamos dicir que a historia é a guerra encadernada. É a guerra encadernada. A historia é cíclica, e hai ciclos que debemos ao mellor romper, e hai outros que nos permiten volver, regresar ao lugar de partida e reconfortarnos co que fixeron de nós. Porque creo que somos o que fixeron de nós e con nós, e o que facemos co que fixeron de nós e con nós. Estende o mantel. Sitúa sobre a frouma os alimentos. A xerra de auga fresca. Ponme no centro. Se agora son eu quen levanta a culler, quen dá de comer a quen. Aí, xusto aí. Cando un dá, cando dubida se realmente deu. Aí, xusto aí. Están os que nunca deixarías ir. Ela senta, apoio o lombo sobre o piñeiro. Deítome observando o ceo a través das polas. Se nalgún lugar resida a paz, será únicamente nas copas das árbores. Eu tiña un apartado aquí que ponía feitizo, porque en algún de vós esa palabra aparece, pero tamén pode apareceu no que xa vai, non? Ou sea que sería unha pura continuación. E aquí eu teño o blues do Ray Berman, que foi considerado o poeta mellor escrito en galego o ano publicado, o 2018, e escrito ou publicado no 17. Non se escribiu moito. Sí, este é un poema que fai parte do long play. Bueno, o título a veces son simples xogos de palabras, non? O blues do Ray Berman significaría o mesmo que B.B. King, que é un bluesman. Berman, blues, King, non? O blues do Ray Berman. E ao mesmo tempo o blues son as tristezas dos negros, das negras, pero tamén son as tristezas da clase obreira nosa. Tuvo esa fortuna de que o elixiron para ese premio, que é un premio que concede a Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, dende aí xa varios anos. A verdade é que é unha festa moi bonita, é un motivo de encontro entre Portugal e Galicia, e mestura a poesía e a música,
Bueno, foi unha... A verdade é que aquel ano foi un momento moi especial, porque premiaban tamén a Banda da Loba, da Xiana, como mellor música do 2017. Por Galicia e por Portugal premiaban a Salvador Sobral. E como mellor poema publicado en Portugal, premiaron un galego, Alexandre Brea, que escribe en portugués. Non? Bueno, foi un día moi bonito, porque estuvemos ali casi un día xuntos, e estaba en entrada a madrugada, coas rapazas da Banda da Loba, co Sobral, con Ave Rábade, que tocou con el, fixeron un poema de Celso Emilio Ferreiro impresionante, que, por certo, se lle dedica ahora a RAC, o Día da Poesía, o martes, fan un acto moi bonito alrededor de Celso Emilio. Bueno, son, digamos, dibuixar un pouco o contexto do poema. Mirar tamén que páxina é, a 21. É un poema moi breve tamén. Luz do Rei Berman, B.B. King. O tempo guinda a súa pedra ao vento, e a miña infancia desaparece no mar. Ondas circulares de lembranza ascenden nos ecos da miña memoria. A morte é un grao de area nunha ostra que acariña con nácara o soño da perla. Apértome e afundo na presenza das cousas, fuxindo de razóns que ninguén sabe. Sen dor, non hai blues, e sen feitizo, só queda a area. Sin feitizo. Daniel tiña un poema, sin título tamén, que me sonaba a canto de amigo a vez que canto de paz. Sen título, un. Que podes cambiálo, que aquí a fin de contar non. Vou retocar o guión, como diría Lois Pereiro tamén naquel poema. Eu este poema quería comezalo cunha imaxe que anduven buscando por ali no álbum de miña avoa vello, certas imaxes, bueno, antiguas. Supoño que os recordos son un pouco como unha caixa de ferramentas, non? Porque poden apertarche todo tipo de tornillos e tuercas se é de boa calidade a caixa de ferramentas. Entonces quería comezar este poema con dúas imaxes dun rapaz medio enfadado nunha, aquí diante a porta. Achega o micrófono para que se oia. Sí. E outra imaxe dun rapaz suxeitando un globo abraiado. Se lle das unha volta hacia ali, a cámara vai no coller, e ainda que seña moi lonxe, bueno, que se Con vexa. dúas imaxes. Sí. Esta imaxe que temos aquí casi a teño cravada na mente cando estaba sucedendo este momento. Agora xiramos. E despois e tal, pasamos las ao público. Eres un neno guapo. Nesa precisamente non está a mellor calidade. Pero como iso é cíclico, igual que a historia, po mellor mellora, o sea que tranquilo. Fume malogrando, sí, señor. Decía que fixe un exercicio de procura na lembranza. Vale, por que facemos estes exercicios de procura na lembranza? Un dos porqués é para sabernos situar, como decía Lois Pereiro, que de que parte estou, pregúntasme cravando en min a túa pupila azul, da mesma que crin estar sempre, supoño, des que a miña memoria se perde na néboa en tonos sepias, desde o mesmo momento no que empecei a ter poder de decisión sobre os meus soños, os meus propios medos, dúbidas, as miñas actitudes e razóns para existir. Sigo a estar de parte da beleza, dos que nos sentimos na obriga de loitar,
desde que o mundo é mundo, polo que sempre nos resultou moralmente xusto e evidente, a pesar de tantas dúbidas, decepcións e diferentes perspectivas de actuación, levando ás costas tantas traicións decepcionantes en vertixinosa e constante cadea continua de agresións dunha historia de infamia que xa non nos permite ser inxenuos, porque se as vítimas de antes pretenden ser verdugos á súa vez, de que parte que non sexa sempre a das novas vítimas, dos novos vencidos de outras guerras, podemos estar xa. Buscar a lembranza permítenos sabernos situar. E para tamén un pouco saber onde vamos poñer a primeira pedra, tamén como orientar a primeira pedra, saber onde están os alicerces e para saber onde poñemos a primeira pedra. Pero, sobre todo, permítenos, e xa empezo co poema, a reafirmarnos. Buscar na lembranza permítenos reafirmarnos para tomar alento e reconstruirnos con forzas renovadas. Sentado ao carón da casa, acougas coa ollada aberta cara ao nacente. O corpo mexe. Do mesmo xeito que o aire roza a primavera, amenizando as polas do amieiro, igual que a folla se desprende, logo flúe, trenza, tece, navega sen rumbo á altura, ata facer pé rizando as augas dun remanso. Con tal delicadeza chegou ao teu regazo, a cría, o coello. Daquela, cando a boca se dilata nun instante infinito, aparece o tacto. Agora o cazapo salta, dirías, corazón. Porque o trevo se levanta sobre a ollada, porque tomas tamén da flor o bocado primeiro. Por iso, das corda a tal escena. Logo, recolles a ollada, unha vez coroado pola man que sostivo a tesoira. Semellante ao cabelo, levántase o iris. Por vos bebo, por vos miro a crina dos cabalos. Tan só por vos celebro a primavera. Gracias. Este poema estaba pensado cando eu estaba diante a casa ali, que tería, meu pai pode dicilo, está aí, tería 3, 4 anos, non recordo. E cortábame o pelo diante a casa, e entonces, para lograr entreter a un rapaz ben rabudo, como a min, collían un coello do caseto que tiñamos diante a casa, poñíamos no regacillo daquela que daba, máis relaxado. Pero enseguida saltaba o coello, o Daniel xa empezaba a facer das súas como fixo sempre. Vosotros coitarvos, pero sigamos logo con poesía. Hai unha poesía de Daniel, e seguimos con el, e logo pasamos aquí, porque teño che guardado aquí un que creo que verdadeiramente para deterse en el. En Daniel, chámame a atención, no próximo poema, se é que vai ler o previsto, a imaxen, unha imaxen de dúas polas que gallan da mesma árbore. Pero chamoume a atención pola imaxen en sí e polo pouco que se parece ao idioma galego que oímos falar habitualmente por aí adiante nos medios, dúas polas que gallan da mesma árbore. O mellor decimos isto por aquí e hai xente que non entende o que estamos dicindo. O de gallar, me refiero, e todas esas cousas. Nosotros empregamos... Sí, que é perfecto. Gallar. É perfecto, pero... Eu creo que, neste sentido, no que pregunta... Sí, já te entendo no que me estás preguntando, Xulio. Eu creo que unha forma de revitalizar e de manter o idioma é, desde logo, manter as súas variantes dialectais. As súas variantes dialectais, as palabras que decimos... Que están no campo. Este é o problema. Estarán no mar tamén os que señan daquela zona, pero pos do interior están no campo. O de gallar. En fin. Sí, o que dicía antes, eu creo que o idioma evoluciona. O idioma evoluciona. E o idioma tamén evoluciona. O idioma non é unha momia, non está relicto, non é unha momia. O idioma vive, é un bosque, evoluciona. Entonces, pois, de algún xeito, as variantes dialectais permiten dar firmeza a esa evolución e a min, desde logo, dentro
das distintas formas nas que se fala o galego en Galicia, a min as variantes dialectais encantan. E a miña, por suposto. Xa ora. Leo o poema. Claro. Bueno, un beso un beso a él, pero a mí todo placer. Está pensando na poesía de Angueira, por falar do mar. Do propio Darío tamén. Pero non só, non? Hai moitas, ou algúns poetas que dende logo destacan pola plasticidade da lingua, que non é a lingua, digamos, non forma parte da norma, pero que non sería posible a lingua normativa sin todo ese sustrato de riqueza, de plasticidade, que ademais para a poesía pareceme que é importante tamén que este conectada coa realidade de quen escribe, porque moitas veces ou algunhas veces tamén, bueno, caemos en adubar esa de palabras e de cousas a poesía, e creo que non precisa diso, precisa destas linguas que tamén son tan linguas como a oficial ou máis. Unha man trenzada a túa man, máis pequena, menos definida, recóllete no alto. Porque o tempo acaba abrindo unha sombra na túa pel. A un palmo as polas da maceira, tan só te alcanza o vento, roza a túa pel, érgueche a ollada, di, hai flores e o froito caerá. De sempre a única que te pode soster, facer un xesto que te sitúe entre dúas polas que gallan da mesma árbore, a ilusión, a esperanza. Dirás, maceira, falará o amor. Volverás alí, non como tributo, senón como lugar de partida. Volverás para tomar aire sen nostalgia. O corpo xogará co seu propio peso. Non caerás. Creo que si algo temos en común os tres é a devoción por Darío, e o poema que vai ler Lois a continuación gustáballe a Darío. E Darío sabía de poesía. E non creo que faiga falla explicar que Darío só temos a estos efectos que se chamaba Darío Xoán Cabana. Pois eu creo que debes ler este de A miña terra, a nosa terra. É casi un himno. Bueno, non sei se un himno hai veces que saen hai veces que saen imaxes non hai formas gastadas da poesía, sino que hai visións gastadas das formas poéticas. Entón, a rima, o mellor hoxe non é predominante en moitas manifestacións poéticas, en moita poesía non se usa, non? Pero creo que ten absoluta vixencia, porque vémolo nas músicas actuais, nos ritmos urbanos que se nutren tamén da tradición oral, dende as nosas propias manifestacións musicais ata a doutras xeografías, vexase Norteamérica, Sudamérica, Centroamérica. Entón a rima ten esa cualidade que o Darío definía moi ben tamén, que falaba de Proust, que a tiranía da rima, que froito desa tensión que por encontrar a rima e por encaixar a medida, a tensión que adquiren as imaxes, non? E moitas veces, tal vez este poema é máis resultado, algo máis azaroso desa tensión, que por habilidade de quen a escribiu, porque unha cousa vai te levando unha imaxe vai te levando a seguinte, e de repente encontraste coa seguinte imaxe, non? Entón, o mellor por iso pode, pero como exercicio premeditado sería imposible, nunca me sairía. Entón, isto escribino en 2011 ou 2012, que en Tui foi digamos, dunha época posterior ao primeiro poemario que escribín,
pois este foi escribindo os poemas xuntos e este foi un deles. E logo tardei meses en volver a escribir ningún poema, tampouco sabía por onde seguir, pero agarrei a estes dous que tiña e algún tempo despois pois continuei e xa me olvidei deles un pouco e fun por outro lado. Bueno, a miña terra, a nosa terra. En directo ou nos recitais pois intento apedrar tamén musicalmente o de Sinestro Total, que eso sí que me parece un himno, non? En toda regla, pero aquí vai tamén a feito. A miña terra, a nosa terra. A miña terra é un carreiro gastado, ademais a repetición, que tamén é como un mantra, non? Venlle moi ben cando vos falten ideas, probade a repetir. Parecía unha letanía, sí. Sí, e vai moi ben. Bueno, a miña terra é un carreiro gastado, a miña terra é un pai que morreu, a miña terra non estar ao teu lado, a miña terra é un laio que é meu, a miña terra é sempre fora de xogo, a miña terra é unha autovía a Madrid, a miña terra é o mar no que afogo, a miña terra é estar lonxe de ti, a miña terra é perder os de sempre, a miña terra é ese carro sen bois, a miña terra é unha morte silente, a miña terra descarrila en Angrois. A miña terra é aquel pobre demo, a miña terra non sabe soñar, a miña terra é o soño que temo, a miña terra é unha illa sen mar. A miña terra é perder os amigos, a miña terra é facerme maior. A miña terra é non crer de todo no que digo, a miña terra é non ser o mellor. A miña terra castiga aos estetas, as estetas, a miña terra prefire esquecer. A miña terra está nas cunetas, a miña terra non quere saber. A miña terra é mirarse no embigo, a miña terra é unha morte fatal. A miña terra vai sempre comigo, a miña terra é siniestro total. Sería... Vamos, un perfil máis baixo. A miña terra é miope suicida, a miña terra non soubo nacer, a miña terra é unha musa espida, a miña terra aínda está por facer. A miña terra é celas en muros, a miña terra non sabe a canción, a miña terra son anos escuros, a miña terra repite a oración, a miña terra é faltar máis palabras, a miña terra é rabia, é saber, a miña terra é temer que non abras, a miña terra é ser ou non ser. A nosa terra é un verso perdido, a nosa terra é unha horta sen fin, a nosa terra é a fogo e zunido, a nosa terra é quen berra por min. A nosa terra é mirar ao outro lado, a nosa terra é un perpetuo roubar, a nosa terra é aquel preso fugado, a nosa terra adormece nun bar. A nosa terra é terra galega, a nosa terra xa foi sempre así, a nosa terra é lenda chairega, onde o ceo é sempre gris. Hai que deixo. Parece que empezamos fai 10 minutos. Sí. E casi fai unha hora e 10 minutos. Teríamos que ir pensando en rematar, e eu deixei para rematar, si vos parece ben, dous poemas en que cada un de vos, de alguna maneira, fala do futuro. E falamos do tempo que era cíclico, de que este mundo occidental está metido en 1000 batallas. E o título do poema de Daniel é A última batalla, e o título de Lois é Europa 2079. Verdadeiramente non parece un futuro perfecto. Non. Quería comentar. A terra de Lois é un sorriso sempre. É o sentido do humor que tamén nos trazou sempre a nosa familia. O sentido do humor, sí, señor. Así que a nosa terra tamén é o sentido do humor. É un sorriso. A última batalla, este poema, acompaño con 3 imaxes, xa que é o último. Acompaño con 3 imaxes que as sei buscar agora, se me permitides. Dúas por aquí. E outra máis grande. Que máis terás máis que facer chegar para poder facer no seu momento
no libro resumen poder achegar esas Sí, imaxes desde logo, tamén. desde logo. Aparece unha aquí, que aparece meu avó, e máis o Ricardo, pai do Darío. Por certo, o Ricardo é clavado ao Darío e clavado ao Martiño. E parece que está dicindo o Ricardo, arrastra, está dicindo os Sexes, non teño copas. Non. Pois esta imaxe, e esta imaxe tamén, a imaxe da tribo. Sí, señor. Polo lado que vedes vosotros, de aquí estaría, desde aquí a aquí, o Herminio, o Claudio, o Ricardo, a Dedica, o Aniceto, co vídeo no colo, os Sexes do Mercador, o Darío, co sombreiro, etc. Imaxes bonitas, Botadelle un ollo. E a última imaxe na que aparece meu avó de Baralla, que me aprendeu que os paporroibos niñaban mellor nos muros de pedra. Aparece miña bisaboa, a de Moncelos, que lle enseñou a coser a miña aboa. Aparecen meus pais, xa un pouco así, medio empitrocados, que era a boda. E aparece... Con zapatos amarillos. Pantalón corto. Lamentable. No, lamentable no. E aparece por atrás, aparece así na sombra, aparece a Dedica, fumando un cigarro, non? Onde esa marca inglesa? Crown, non era? Aquí aparece fumando Winston. Winston. Sí, porque era o que daban na boda. Entonces entendo que sería ese. Paquete de Winston, Que se perdeu un puro. imaxe increíble de bailar fumando, non? Parece que será manechándose os bailes, non? para non queimar. Sí, pero parece que tiña certa poética iso, non? O vaso e co cigarro e ca outra mão. Xirando. Naide diría que isto é o preludio da última batalla. Efectivamente. No, vamos a ver, É sempre mellor un sorriso, sí, señor. senda. E decía que estaba así na sombra, ao final de todo, a Dedica, fumando un cigarro con esa mirada sempre decidida. Sempre decidida. A Dedica tiña unha mirada decidida. E sorría. Era firme no seu convencemento. Tiña esa mirada decidida sempre. E a min chama moito a atención, pois, sí, esa mirada. Que parecía, non que te estaba mirando, senón que te estaba, desde logo, analizando. Decidida, esa é a palabra, firme e decidida. Decía que, probablemente, cando escribín este poema, non estaba pensando en nada concreto, este último poema, simplemente estaba pensando en que aínda nos ferven a sangre dos nosos mortos nas veas. Non o escribín eu, escribírono eles, probablemente. Tal vez a este poema chegaron todas as loitas persoais e colectivas que levamos en nós, todas as victorias e todas as derrotas que levamos dentro. Tal vez neste poema está toda a capacidade de reivindicar o xusto, de non ser sumisos ante a injustiza, de rebelarse contra a resignación, de intentar sempre, o que decía antes, sacar un sorriso como espada nos peores momentos. Efectivamente, este poema faime consciente de que aínda nos ferve a sangue dos nosos mortos nas veas, que nos permite ter a suficiente rebeldía para facer o contrario e, polo tanto, facerlles fronte coa cabeza ben alta e decididos, firmes, a aqueles que queren, de algún xeito, estirpar as raíces da nosa terra, empezando polo idioma. Elmos, lórigas, escudos. A néboa impregna o metal como se cobrara o sufrimento dos corpos. As grallas regresan á espesura conforme a tarde cae. Unha luz escarlata define o crepúsculo de todos os cranios trepanados.
Malia que todo semella rematar, dime, por que se escoita un eco de tambores? Acaso a batalla nunca terminou? Ou é simplemente que sobre o noso corpo avanzan os cabalos de todos os exércitos vencidos? Eloís, previsión futura 2079, Europa. Sí, bueno, está contido nunha publicación das Lupercais que está editado en Chan da Pólvora. Forma parte dun conxunto de poemas máis extenso, son 100 follas ou así que escribín entre 2021 e o 22, perdón. Empecé a escribir aí nunha viaxe a Múnich que fixemos. Sempre che traballa un pouco máis o caletre cando vas por aí, te moves un pouco, non? Por lo menos no meu caso é así, e logo xa continuei aquí en Lugo. E bueno, este é algo menos obvio que o que acabades de escoitar de antes. Dicía Alberti que non va a ser millor poeta por escuro, por claro, pero non o esquezas tampouco va a ser mellor por escuro, non? Bueno, en todo caso, Europa 2079. O ano era como... canto máis subía, primeiro iba a poñer 2050, pero despois dixen, se no 2050 ainda estou vivo, pois queda, xa é pouco apocalíptico. Escribiu como Europa 2050, ponlle máis lonxe, tírate máis para diante. Logo, 2079, que serían 100 anos, dixen, xa me pareceu suficientemente... Joder, tamén se chego ao 2079 e estou recitando como... que fracaso, non? Aí queda. Europa 2079. No emanado arrecendo do estrelampo sangra o mundo polas súas feridas. Esmorecen no sorrello que observa o naufraxio, os traballos forzados nas ruínas únicas do nós. Eléctricos lampos na dor do século XX locen as súas grilandas de arrogancia inconsciente e efémeras miradas de ollos mortos berran o retrouso do hit infindo no desastre repetido. Aliaxes metálicas petrificadas coas poutas do pasado baten palmas ao pé do esperpento e as ondadas de odio cobren un sol entumecido cando ringleiras de xinetes da falsa apocalipse toman o castelo e secan a fonte muda, alí onde proclaman severos dogmas baleiros. A barafunda anuncia o xiro da roda e unha pátina de xorda penumbra ven. Deitados os cadáveres do soño e incitada a multitude polo orballo de sangue, bícanse na fronte as crianzas do futuro, enviadas pola turba a pía ritual, e os loucos, arrastrados, pídenlles mola á sombra. Erixidas as torres de fume como bandeira das dores dende hai tempo acurraladas, as ideas forza despoxadas do relato. Por qué? Porque nada lle importa ao home eléctrico, libre de sentirse falsamente libre, cando os lobos do capital en indigna procesión ensaian ortodoxos salmos de castigo e sacoden o corpo sen vida do meniño e anoitece pola mañá cedo no día sen esperanza. Alí, na casa tomada, sen paz última, labregos cultivan o confín da humanidade, aberta a súa terra miserenta en canal e roubado o froito de paz da eterna rosa, marchan apoucados polos carreiros prohibidos. Aínda un rapaz subía na barca cargando os corpos, onde queda todo o que deixaron sen cubrir. Buracos negros conducen ao ollo da nena. As papoulas brancas cobren o seu corpo. Florece o sutil sen pretensión, onde se nega a súa natureza. Onde Marte abdica na hora de confesión e soño. Belezas esquecidas portan a mensaxe enviadas en remite dende o palacio remoto, dividida a esperanza en caixiñas de buxo, evitando a profanación da súa secreta letra. Cobra folgos renovados e o vento ven, erguido e firme flamexa o vello mastro. Unha revelación indescifrable. Negóuselles. Suorentas xestas de delicado almibre,
ofrecen a súa frágil presenza no regazo da noite despoxada. Onde se perderon os que non querían? Metais azulados polas liñas de fuga ensaian sombras arabescas no fachinelo. Sátiros vencidos na hora sen fin, ofrecida xa a imaxe que non emana. Árbore xace na eira de entón. Iluminadas as súas polingras polo escuro. Ninguén conta os pasos do refuxado. Da cabalo seu, un neno na choiva. Non viron. Ánforas de finxida intensidade, sinuosos camiños sen saída, idas que son voltas na cidade dos inmortais. Entregado centurión a mágoa de Homero, languidece a escena e a criatura no mar. E agora é cinza a trup da dolce farniente. Sen remedio, un tren que pasa. Delirios silentes nos patios das casas. Un picapeixe azul virá ao río, rompendo o xeo da anódina mañá, manifestando a beleza contida en todo e a súa terrible imposibilidade, necesariamente inscrita na nosa condición. O cervo do paz utópico respira, murallas inexpugnables agardaban, emprenderon a lenta espera, sen máis acubillo co furacán, morderon os restos do tempo perdido, o dono da casa, só el sabe o seu misterio. Aí onde non acada a palabra, fábricas de ruído enxordecen o mundo, licuando o zume de esperanza, avellentada a chaira sonora da túa alma, rube o desespero polos chanzos do soño, e distópicas profecías agora cumpridas emanan da máquina imparable, anuncian a partida de vagóns, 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 vagóns baleiros de tenra humanidade. Vagóns baleiros de tenra humanidade. Lois, Daniel, Eloís. Temos que rematar. Grazas pola voz e a palabra. Gracias por esta tarde de poesía. Gracias a vos. Gracias. A ti.